Ola, boas, hoxe está con nos Jacobo Mouriño. Moi boas. Bueno, Jacobo é o cantante e guitarrista de Dioibo, unha banda de metal en galego de aquí de Vigo, que, bueno, que sacades agora un novo disco, que Soe o Trono, titúlase. E, bueno, non sei se me podes contar un pouco a idea, non, que hai detrás deste proxecto que publicades agora. Pois este é o noso terceiro álbum completo, pero, bueno, o quinto traballo realmente, contando así EPs e demais. E, bueno, é un disco especial, xa adiantándome un pouco algo que imos falar, porque é un disco no que imos recuperar cancións que tiñamos antes de ser Dioibo incluso, cando éramos outra banda chamada Rust in Peace, o sea, cancións dos nosos comezos. Entón, pois, é un álbum que vai ter moita significancia sentimental para nós, e por iso temos moitas ganas. O sea, que hai un traballo aí detrás de darlle unha volta a vellos temas, non? Buscastes formas de darlle un toque fresco, imagino? Efectivamente. Empezando porque daquelas aínda, claro, xa falamos de hai máis de 10 anos, daquelas aínda cantábamos en inglés, entón, pois, o primeiro traducimos as letras ao galego, adaptámoslo tamén a un pouco o son actual, pero tamén intentando respectar ante todo a esencia daqueles temas que fixemos cando éramos adolescentes e que, pues, significaron algo para nós nese momento. Entón, pues, tampouco queríamos cambiarlo demasiado, ¿no? Tamén queríamos que se mantivese esa esencia. E, bueno, mirades un pouco atrás, por así decirlo, pero non é casual, porque xusto cumprides agora, non, 10 anos como banda, como Dioibo. Non sei como afrontades este aniversario, non sei se tedes pensado algún tipo de celebración así tamén particular, ou que tedes previsto? Pois sí, parte deste álbum xurde diso. Ao final, pois, levamos 10 anos en de Dioibo, e realmente este ano tamén facemos 15 dende que se fundou Rust in Peace, non? A banda predecesora de Dioibo, cuxos temas recuperamos agora, eso, como che comentaba, traducidos ao galego e demais. Entón, pois, nos pareceu que para celebrar o aniversario, pois, estaba genial, pois, sacar un álbum recuperando estes temas, como que quedar un pouco no esquecemento, porque, bueno, chamos gravar algunhas maquetas, pero a grande parte destes temas non os gravaramos, polo menos cunha calidade para os estándares actuais, digamos, sen desmerecer as demos que molan moito tamén.